ver, neste vídeo imos ver como alimentar eléctricamente todo o noso satélite. O que imos facer é alimentar a tarxeta e ela desde aí repartirá a corriente para que funcionen os sensores e o resto de cousas que conectemos no noso satélite. Entón, ten dúas maneiras de alimentarse así de fábrica esta tarxeta. Unha mediante un conector USB que dá 5 voltios e outro conector aquí que é para baterías de 3,7. Vale? Entón, cal sería a primeira opción que podemos utilizar para alimentar esta batería? Pois unha, coller un destes powerbanks, os cargadores de teléfono, teñen un conector USB que dá eses 5 voltios xustos que necesitamos e que engancharía perfectamente ali arriba. Problema, o tamaño. Nós temos unha limitación de tamaños para o satélite, de alto serían 115 milímetros e isto xa ten 97, co cal casi enche todo, e con este longo e ancho pois ocuparía moito espacio. Ademais, a súa carga, 2000 mAh, que veremos noutro vídeo ou noutro fío como calculala, isto é moita carga. Nos estaría funcionando o satélite durante moitas horas e non o necesitamos, co cal unha batería tan grande en capacidade e en tamaño pode non ser o máis indicado. Entón, a seguinte opción sería recurrir a pilas normais. Cal é o problema? Que se dixemos que necesitábamos ou 5 voltios ou 3,7 voltios, con pilas normais alcalinas non o imos conseguir, porque van en múltiplos de 1,5. Se vedes aquí, unha pila normal, AA, de xoguete de toda a vida, é de 1,5 voltios, co cal, se xunto 3, me quedo en 3,5 e non chego aos 3,7. Se xunto 4, se xunto 3, me poño en 4,5 e é máis dos 3,7 que dixemos que necesitaba e menos dos 5 que tamén nos podían valer. E se xunto 6, pois xa teño 6 voltios que tamén se pasa tanto de 3,7 como de 5. Co cal sería outra opción? Coller unha pila tamén normal, con múltiplos de 1,5 como unha destas que son de 9 voltios e conectarlle un circuito que se chama regulador de voltaxe, que o que fai pois é eso, regular a voltaxe. Por exemplo, 7805, eu podo meterlle nun circuito que sería este de aquí unha voltaxe maior, eses 9 voltios, e el na salida me dá 5. Entón, esta sería sin duda unha boa opción. Ten uns inconvenientes que son unha, que hai que montar o circuito, eso ocupa espacio no noso satélite, nos dá un traballiño, e logo que desperdicia unha parte grande da electricidade. Cando fai esa baixada de voltaxe da entrada á saída, eses voltios que desaparecen se van en calor. Entón, esa calor, aparte de poder afectar as nosas medicións, pois, bueno, é un desperdicio de enerxía. Entón, temos unha opción que xa recomenda o propio fabricante, que se miramos na página, vemos aquí, que é alimentar con unhas baterías que se chaman LiPo, de polímero de litio, que xa directamente enchufamos e teñen a voltaxe axeitada para funcionar. Ademais son recargables, son moi pequenas, son moi lixeiras e proporcionan para este tamaño e peso unhas cargas moi boas. Entón, ese é a opción que nos imos escoller, utilizar a batería de LiPo, sabendo que ten esas ventaxas e tendo moita precaución cos seus inconvenientes, que principalmente son que teñen un risco alto de prender lume. Si se pinchan, se perforan ou se fai unha curta circuita ou se gasta demasiada enerxía, moita enerxía nun momento puntual moi rapidamente, poden chegar a coller lume. Entón, tendo esa precaución, vamos a escoller este tipo de batería. Por qué? Porque ademais as podemos conseguir nun provedor, nunha tenda física de Coruña, facilmente, en moitos formatos, de tamaños, de capacidades, etc. Entón, esta será a nosa opción.